cal é a razón da disputa? Señores, a natureza produciu gran parte da súa fermosa apariencia. Coa miña cor non só o ceo e da miña cor, senón tamén todos os mares e océanos que cubren a maior parte da terra. Disculpe, debería dicir algo, pareceme que... As flores, así, juegan un papel importante na beleza dos campos. En resumo, pola miña gran beleza, son superior ás demais cores. Que flores azuis non hai flor que poida competir en brillo a unha flor vermella. E os froitos vermellos son os mellores dos xardíns. Bueno, sí, puedes oír, ¿qué es eso? Señor, os nenos están especialmente atraídos pola miña cor non seus xoguetes e roupas, e por iso que os seres humanos me escollen a min dicendo que son a mellor cor do mundo. Escandaloso, as flores amarelas tamén atraen bastante a gente. Sabe, pero eu opino que As súas excelencias son a cor do sol, do trigo e do ouro, cousa que todos os seres humanos necesitan e queren. as vegetações as flores na súa maior parte verde van a jardín de una cosa bonita con la cor verde para conversar con las flores. Isto é certo, pero ha pensado ben? Son la cor, las vías por eso son la cor favorita de toda la gente. As súas señorías son a cor máis luminosa, a cor que se refleja en todas as demais cores. Se me permite, tengo aquí unas palabras muy bonitas. A lúa é branca, tornando a noite negra e luz brillante, pois todas estas aportacións ao mundo son o mellor das cores. Viva a cor! Basta! Estes argumentos e discusións son ridículos. Cada un de vos é unha manifestación da natureza. Todos sodes necesarios para crear o mundo que nos rodea. Realmente gustaríaos que a todas as flores fosen dunha mesma cor. A variedade é a que crea a beleza da natureza. Entón todos son importantes porque non miran as flores, porque non